Como cada ano, o Concello de Ribeira distingue a un colectivo profesional eminentemente feminino con motivo da celebración do Día da Muller. Esta vez serán as traballadoras da limpeza as que reciban unha máis que merecida homenaxe polo seu labor. O acto principal vai ser o sábado, o día 8, ese día imos homenaxear o colectivo de mulleres traballadoras da limpeza. E por que eliximos este colectivo? Sendo todos moi importantes, eliximos este colectivo primeiro porque as mulleres, porque son mulleres e porque quizás sea un dos colectivos máis feminizados, non? Porque a maior parte das persoas que se dedican á limpeza son mulleres. E segundo, porque as mulleres representan coa súa fortaleza e co seu traballo diario un exemplo de superación e de esforzo. Ademais do acto institucional, o programa para conmemorar o 8M inclúe outras propostas como unha conferencia sobre o silencio imposto a mulleres na historia da arte. Como foron, de alguna maneira, digamos, silenciadas, é dicir, vas aos museos, hai innumerables cadros sobre mulleres, pero onde non aparece en ningún momento os seus nomes, nin siquiera quen son as autoras. Procederase tamén a inaugurar a segunda mostra de mulleres creadoras que se poderá visitar durante todo o mes no Centro Cultural Lustres Rivas. Con esta nova edición da exposición, pois diferentes mulleres das contornas traeron tanto pinturas como obras de cerámica, xoiería e de todo tipo que van estar expostas no Centro Cultural Lustres Rivas e imos a inauguralas este venres 7 de marzo ás 8:30 da tarde. O programa inclúe tamén sesións teatrais para escolares sobre igualdade.